Grazas, alcaldesa. Brevemente, porque este calor, a verdad que xa comeza a facer estragos entre nós. Eu, como sabe ben a alcaldesa, como sabe tamén Martín, aqueles que nos dedicamos ao que se chama a cousa pública, os que temos responsabilidade institucional, miramos moito os orzamentos onde van destinados, e teño que decir que Mos, sempre que a Axencia Turismo de Galicia inviste €1, pois recibe moitos máis. A verdad que o entusiasmo da súa alcaldesa, o entusiasmo tamén da súa corporación fai que, por exemplo, as nosas achegas para que a Festa da Rosa, neste caso, pois sexa cada vez máis importante, cada vez máis atractiva, non só para os habitantes de Mos, sino para toda Galicia, pois fai que, por exemplo, o ano pasado, que a actuación de Juan Magán, Mos se convertise nun dos centros musicais de Galicia dentro daqueles concertos do Xacobeo do ano 2025. Este ano, pois bueno, tamén con Cali e el Dandy redoblamos esa aposta que seguro que vai funcionar, polo menos tamén como a Juan Magán, perdón, pero teño que decir que esa colaboración institucional non daría froitos se non houbera un entusiasmo tamén da veciñanza, e pola experiencia que teño eu coa corporación de Mos e con vos, cos veciños de Mos, teño que decir que hai en poucos lugares onde haxa unha entrega tan importante para poñer en valor pois unha festa ou unha tradición. Quero lembrar, pois, como lembraba a alcaldesa, Rondallas, tamén fomos quen de facer aquel Rondalla Fest, que foi tamén un exemplo de promoción desa tradición que son as rondallas, e xunto coa película, pois fixeron que este ano fose dun éxito total. Eu pude no comprobar aquí nunha xornada que estiven, e eso é o que buscamos fundamentalmente, que a implicación da veciñanza, a responsabilidade dos poderes públicos, e isto é o que vimos observando en Mos. Seguro que Martín este ano, que a primeira edición da Feira do Rosado, vai poder comprobar, e seguro que vai seguir apoiando esta iniciativa moitos anos máis. Por iso, felicitarvos a corporación, a alcaldesa, pero sobre todo a todos os veciños pola vosa dedicación para manter as tradicións, para que as tradicións cada vez sexan máis importantes, sentirvos orgullosos de pertencer a un concello como Mos, tamén desde a Xunta, como responsable da xestión do Camiño de Santiago, estamos orgullosos de Mos, como tedes o camiño portugués polo voso territorio, e desexarvos que esta edición da Festa da Rosa pois sexa unha das mellores que se podan celebrar. Moitas gracias.